A rede de abastecemento municipal remata na Pontebrea, no límite entre as parroquias de Cespón e Bealo. A pesar de que o anterior goberno bipartito deixara a conexión prevista neste punto, o actual executivo non acometeu ningunha actuación para continuar a rede. Ante as demandas veciñais, Boiro Novo levará a pleno esta solicitude. Aquí precisamente foi onde rematou a rede de abastecemento de auga no concello de Boiro alá no ano 2010. Dende aquela o proxecto de traída da auga do Ulla á parroquia de Bealo non se fixo por parte do goberno municipal do Partido Popular. Son moitos anos xa, pensar que no ano 2017 aínda a parroquia de Bealo non conte con traída de auga municipal, pois a verdade é que resulta lamentable, non? Por iso entendemos que é o momento de volver a retomar esta cuestión, que é o momento de levar a auga a Bealo. Na moción recollen tamén a necesidade de corrixir as deficiencias da traída en núcleos da parroquia do Castro como Baliño ou Petón, que teñen graves problemas co suministro, especialmente durante o verán. Aínda que xa teñen traída de auga, pois o desempeño da mesma é moi deficitario e moi deficiente. Estamos pensando en lugares como Baliño, como Triñáns, como Petón, varias zonas da parroquia do Castro en Cabo de Cruz, que non teñen un servicio de auga corrente bo, que teñen cortes no verán, que non teñen presión moitas veces en variadas épocas do ano. Por lo tanto, o que lle pedimos ao Concello en primeira instancia é que en aqueles lugares en onde haxa esas deficiencias na traída de auga se instalen melloras para que toda a xente non teña que soportar estes problemas, non? Para acabar coa falla de presión e cos cortes intermitentes do servizo, reclaman a instalación de novas canalizacións no caso de ser necesario que subsanen as deficiencias no sistema de bombeo.